se aboga por reformular as pensións autonómicos, incluso por privatizarlas en aras de... Misión, como deputado da Executiva, xusto a partir de mañá, obriganos a tomar a xestión por parte da Xunta de Galicia, probablemente a falar da carencia de recursos para a prestación deste servicio público básico. Nos que, como sempre, intentaremos conciliar o que son a defensa dos intereses de Galicia. Nos estimamos que o traballo feito é importante, que o nivel de consenso acadado é importante, que o texto incorpora moitas cousas valiosas, mesmo aportadas polos ponentes do BNG, por suposto do Partido Socialista, e por suposto tamén pensamos que nós fixemos aportacións interesantes a ese novo texto, e nestes momentos o que estamos é avaliando que imos a facer ao respecto, dado que a ponencia conxunta formalmente non pode levar o texto ao pleno. Estamos neste momento pensando que facer, partindo da base de que o traballo feito é moito, que as aportacións tanto dos comparecentes como dos membros das ponencias son útiles e que o texto ten un nivel de consenso que é unha pena estragar como consecuencia dunha decisión do Bloque Nacionalista Galego que eu respeto, pero que en definitiva non comparto. Estamos avaliando o texto e en breve, probablemente, no prazo duns días, lles diremos cal é a posición formal con relación a esta cuestión do Grupo Parlamentario Popular.